Ola, como están? O polémico proxecto da Rotonda de Galeras vén de pasar un novo trámite. O seu visto bo por parte da Comisión Asesora do Casco Histórico. Agora só quedaría a aprobación da licenza da parte privada da obra, a que se refire a rampas de acceso ao aparcamento e que, segundo a concelleira María Pardo, está a piques de chegar, mentres o PSOE volve pedir a aprobación dun novo convenio para a realización destes traballos. A Comisión Asesora de Casco Histórico aprobou esta mañá o proxecto da Rotonda de Galeras e as obras de mellora aos accesos ao aparcamento. O órgano, explicou María Pardo, non lle puxo ningunha pega a actuación pese ás críticas da oposición e o malestar veciñal. Iso sí, a Comisión fixo algunha pequena achega para que se amplíe a beirarrúa onde irá a nova entrada ao estacionamento e para retrasar o paso de peóns. Agora só queda esperar a que se lle dé o visto bo a licenza da parte privada da actuación, que podería comezar xa no que atinxe a parte pública. Pero para o PSOE este trámite chega tarde. A concelleira socialista Mercedes Rosón criticou que o órgano estivera moi mermado e pediu un novo convenio porque di as reglas de xogo mudaron. Dende logo, para nós, este convenio hai que replantealo, xa que está claro que non é unha actuación pública, non? Hai que reformalo, ese convenio, cun novo informe do secretario, xa que se pretende pasar como unha actividade pública algo que se demostrou, agora está claro, eu creo que xa definitivamente a concelleira lle quedou claro que era obvio, como xa denunciamos que aquela era unha obra privada e nun edificio privado. Pardo quixo lembrarlle a Rosón que cando se fixo a reurbanización completa da Rúa de Galeras a obra non pasou pola comisión, un trámite que agora, segundo a DIL de Urbanismo, lle dá razón ao Concello de que este proxecto non ten nin trampa nin cartón. Es un proyecto que no tiene trampa ni cartón, por eso yo me sonrío y por eso yo no tengo temo a nada, lo vuelvo a decir. Por mucho que se intente sembrar dudas, yo no temo a nada y yo tenía la completa seguridad que la Comisión Asesora la iba a pasar. Vuelvo a decir, y recuerdo, por si lo queréis poner y tengáis a bien ponerlo, que el proyecto de reurbanización de toda la Rúa de Galeras y Vistalegue no pasó por la Comisión ni por la Xunta. Por certo, que os veciños presentaron unha denuncia ante o xulgado do contencioso administrativo. Esta medida chega despois de que a Fiscalía admitira a trámite unha querela contra o proxecto da polémica rotonda. A marxe da Rotonda de Galeras, a Comisión Asesora de Casco Histórico tamén lle deu luz verde á rehabilitación do palacete modernista da finca do Espiño, que se suma aos traballos de mellora dos xardíns que finalizarán en xuño. Ademais, o órgano aprobou o derrubo da Casa da Xuventude na Praza do Matadoiro. Este será o primeiro paso para crear unha senda que una a cidade co Parque de Belvís. A poucos meses de que rematen os traballos de axardinamento da finca do Espiño, a Comisión Asesora do Casco Histórico aprobou hoxe a rehabilitación do palacete modernista. Unha vez descartado o proxecto de Jean Nouvel, o Concello decidiu reconstruir o edificio incorporando todo tipo de avances en materia medioambiental. Va a ser un elemento de un edificio de consumo cero. Va a llevar todas las, digamos, modernidades o últimos avances en materia de sostenibilidad para que no tenga ningún tipo de aporte externo energético, sino que sea autosuficiente este edificio. Tiene un precio de ejecución de 1.043.057 euros masiva, que son 219.042 euros. El total 1.262.000 euros. Sabéis que esto se ejecuta con el aval incautado a la empresa Layetana. Agora queda contratar a obra que terá un prazo de execución de 18 meses. A Comisión tamén aprobou outro vello proxecto, a demolición da Casa da Xuventude. Con un precio de ejecución de 114.000 euros, 114.644,19 y un plazo de ejecución de 3 meses. Hoy viene lo que es el proyecto de derribo. En pocas semanas vendrá también el proyecto de reurbanización del espacio. Lo que se pretende, derribando la Casa de Xuventude, es abrir el Parque de Belvís al casco histórico. Se va a dejar un acceso en el lateral mirando hacia Belvís. Moi preto de alí, na Rúa de San Pedro, vais instalar un novidoso mobiliario urbano. A Comisión aprobou colocar un banco corrido na curva da Porta do Camiño, fronte á Praza 8 de Marzo.
As cousas, e onte lles falábamos da campaña de control de velocidade que está en marcha esta semana, hoxe damosles conta dos datos dos controis de uso do cinto e dos sistemas de retención infantil que se levaron a cabo a mediados do mes de marzo. Unhas cifras que constatan un lixeiro aumento das sancións en comparación ca anterior campaña. Iso sí, unha vez máis, non se rexistraron multas no tocante aos sistemas de retención infantil. Desta vez foron controlados un total de 2.250 vehículos, 27 conductores e 7 ocupantes non levaban cinto. Isto supón unha porcentaxe do 1,2% e do 0,98% respectivamente. Trátase dunhas cifras algo superiores ás rexistradas en setembro de 2013, cando se realizou a última campaña. Si damos traslado da campaña anterior a esta, estamos vendo que subiu un pouquiño. Na anterior campaña se habían denunciado 16 condutores, tamén eran menos os vehículos inspeccionados, pero nos daba como resultado 0,97%. Este ano subimos un pouco. A xente relajouse bastante, polo que parece. E a falta de 15 días para a Semana Santa, as previsións dos hoteleiros composteláns non son nada optimistas, así quedou de manifesto na reunión do Foro de Directores de Hotel celebrada esta mañá. O colectivo non quere dar cifras, porque lembra, os turistas esperan cada vez máis a última hora para faceren as súas reservas. E antes, o que fan é mirar as previsións do tempo. Os hoteleiros composteláns teñen a vista posta no ceo porque as prediccións do tempo poden determinar o que pase na Semana Santa. A día de hoxe as súas previsións non son nada optimistas, pero saben que cada vez máis as reservas fanse a última hora. Son as reflexións que o Foro de Directores de Hotel facía esta mañá nunha reunión na que alertou de que a Semana Santa será o momento no que empecen a aflorar as 2.000 prazas de aloxamento ilegal que se estima que existen en Santiago. Hostelería Compostela pide a implicación das administracións neste problema e advirte que porán marcha as súas propias medidas, entre elas as denuncias. Isto está a facer un flaco favor a nivel de imaxe do destino turístico porque é un problema que hai que controlar, non, de algún xeito. Neste sentido, facemos un chamamento ás autoridades e anunciamos tamén que a Asociación de Hostelería como colectivo, neste caso, pois, no que se refire ao Foro de Directores de Hotel, pois que vai a tomar unha serie de iniciativas para tratar de controlar toda esta oferta ilegal, sobre todo que prolifera, evidentemente, non nas épocas de temporada baixa, sino a partir da Semana Santa. Xunto cos aloxamentos ilegais, outro motivo de preocupación para o Foro de Directores de Hotel segue sendo a política aeroportuaria. Os hoteleiros insisten en que hai un déficit de conectividade, o que supón un atranco para que aumente o turismo internacional. Como exemplo, o colectivo citaba as dificultades que se están atopando os participantes no WOMEX, a feira internacional de música máis importante do mundo, que se vai celebrar en Santiago en outubro. Pois un dos problemas que hai a día de hoxe precisamente é a dificultade o que está a incrementar o custo de todos os delegados que van a participar neste evento, o custo de transporte. As grandes dificultades de transporte que eles teñen para chegar a Santiago de Compostela, que é un exemplo máis pois desta déficit de conectividade aérea. Hostelería Compostela aproveitou para anunciar que vai poñer en marcha un proxecto para promocionar o camiño portugués. O colectivo cree que esta ruta se pode ver particularmente beneficiada coa estrea nos próximos meses da película sobre a vida do escritor brasileiro Paulo Coelho. Este 1 de abril arranca a campaña da renda e por este motivo varias entidades galegas fixeron un chamamento á cidadanía para que marque a casiña dos fins sociais nas súas declaracións. O ano pasado só fixo 52% dos contribuintes. Ese xesto traduciuse en que as entidades sociais tiveron o seu dispor case 14,5 millóns de euros. O obxectivo é incrementar esa cifra. Marcar a casiña dos fins sociais na declaración da renda non custa nada, pero para os máis desfavorecidos supón moito. É a mensaxe que hoxe quixeron lanzar varias entidades galegas do terceiro sector, coincidindo co inicio da campaña do IRPF. O seu obxectivo é lembrarlles aos contribuintes que teñen dereito a decidir en que se inviste parte dos seus impostos. Decidir e elexir o que queres que se faga cos teus impostos é un dereito que temos todas as persoas, pero é un dereito que non todas as persoas poñen en práctica. O noso obxectivo é que a xente marque, que a xente elixa e decida o que cree que se debe de facer con eses cartos, non? Porque ao facer isto, a xente, todos nós, non pagamos máis
non nos van a devolver menos en caso de devolución. As entidades sociais lembran que os contribuíntes poden marcar o cadro dos fins sociais, o da Igrexa Católica ou dos dous a un tempo, sen que ningunha desas opcións lle supoña ningún prexuízo. O ano pasado, o 52% dos galegos marcaron o cadro dos fins sociais e iso supuxo unha recadación de case 14,5 millóns de euros para as entidades sociais. Os 14,5 millóns de euros que se recadaron en Galicia na anterior campaña da renda son repartidos entre as organizacións sociais, polo que esta campaña do X Solidario se converte nun importante instrumento da política social do Estado que contribuye contra a loita e a exclusión, social. Se os máis de 600.000 galegos que non marcaron o cadro dos fins sociais o ano pasado o fixeran nesta campaña da renda, a recadación aumentaría en case 12 millóns de euros. Chega xa a nosa axenda cultural con moitas suxestións para o seu tempo libre. E da man de Meteo Galicia coñecemos de seguido as previsións do tempo. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá será unha xornada inestable con ceos que alternarán nubes e claros e chubascos treboentos. As temperaturas mínimas manteránse sen cambios, pero as máximas subirán. O vento será frouxo do sur. No xoves, Galicia quedará nunha zona de transición entre unha borrasca e un centro de baixas presións. Así os ceos estarán moi anubrados con chubascos febles e as temperaturas baixarán. Os ventos serán frouxos do oeste. Pro venres agárdase a chegada dunha nova borrasca que deixará ceos moi anubrados con chuvias máis intensas na primeira metade do día. Os ventos serán do sur e as temperaturas manteránse sen cambios. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados con chubascos pola tarde. Os ventos serán frouxos do sur pola mañá e moderados do sudoeste pola tarde. As temperaturas oscilarán entre os 8 e os 16 graus. No xoves os ceos estarán anubrados con chubascos débiles pola tarde. Os ventos serán do sudoeste, frouxos pola mañá e moderados pola tarde e as temperaturas baixarán lixeiramente. No venres teremos ceos anubrados con chuvias durante toda a xornada. As temperaturas baixarán e os ventos serán moderados do sur pola mañá e frouxos do sudoeste pola tarde. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois ata aquí chegaron as novas doxe, regresamos nun minuto co preguntoiro para falarlles hoxe de autismo.